imos ter o festival Entre Bateas, contando con xente moza da Pobra, a Asociación Xente das Leiras, que nos vai traer pois 3 días maravillosos de música e de experiencias relacionadas co mar e coa música. Ese día máis que se incrementa con música diferente a do sábado e vamos a seguir apoiando decididamente, tanto económicamente como pois, con toda a logística do Concello. Queremos que vaya medrando ano a ano e este ano o paso creo que é un paso considerable que damos e que se establezca pois, como un festival máis no calendario do verán en Galicia e en todo o Estado español. O festival arrancará o xoves día 31 cunha serie de concertos a bordo dun catamarán que prometen non só música, senón tamén moito humor. O día máis representativo do festival, pois polo nome do festival e polo peso que lle dá o mesmo, é o xoves, que é o día do catamarán, un pouco a temática é o humor. O ano pasado estivo Perdomo co seu monólogo, este ano combinamos música e humor ca actuación de Monolius Dop, unha banda tamén de Noia e que, bueno, que vai estar moi divertido. Tamén actuará Versus, onde está a cantante Tais Rudiño, que estivo no programa La Voz, e o ano pasado, por compromisos con Telecinco, non pudo estar, entonces tiñamos esa espina clavada, e este ano sí que virá o barco. O venres estará dedicado á temática ska, mentres que o sábado tocará ya quenda o rock e o metal coa actuación de Hamlet. Actuarán Compañía do Ruido ese día, Trapallada, de Noia, e tamén actuarán Juancho Escalari e la Rudeband, en exclusiva en Galicia, este verán, unha banda moi coñecida a nivel estatal, o cantante de Escalarriac, e que temos moitas ganas de que pisen estos lares, porque a verdad que é unha festa asegurada. O día grande segue sendo o sábado e a actuación estelar é Hamlet, unha banda madrileña de hardcore, metal, rock duro, moi mítica, cunha trayectoria moi longa ás súas espaldas, e tamén estará completado o cartel por Dejadez, que é unha banda catalana, Origen, unha banda de rock duro de Asturias, e Barbacore, unha banda de hardcore do País Vasco. A organización do festival decidiu presentalo cun concerto previo a cargo de Batucabras para ir abrindo boca de cara ao que se vivirá na Pobra a última fin de semana do mes.